O presente e o futuro do comercio electrónico analizaránse os días 9 e 10 de outubro en Pontevedra. Será no marco dos e-commerce days, unha cita que nesta cuarta edición amplía unha xornada máis a súa programación. Entón surse como a necesidade de que xa non competimos coa tenda de al lado, sino que temos que entre nós axudarnos para poder crecer e para poder competir. Aprender duns a outros, o e-commerce é algo moi dinámico e o aprendizaxe que temos entre nós é moi importante compartilo. E dese compartir experiencias surse e detectamos que parte da nosa ventaxa competitiva e queremos, por tanto, xerar espacios donde a xente comparta experiencias, comparta dinámicas, comparta estrategias que están... Durante estes 2 días, o Pazo da Cultura acollerá coloquios, mesas redondas, entrevistas e obradoiros de carácter práctico. Haberá creadores de contido como Xurxo Carreño e Nuria Grandío ou profesionais e directivos de empresas con experiencias exitosas no mundo digital, como PC Componentes, Farma2Go, Pilgrim, Cash Converters, Correos Express ou Leroy Merlin. Centramos o primeiro día nunha parte máis de inspiración, que é ese congreso no que buscas máis as ponencias atractivas, inspiradoras, e o venres o que facemos é centralo moito no ahora que ves inspirado, como se baixa a terra, todo iso que estamos comentando, ¿no? Entón o venres traballámoslo máis en plan obradoiros, faladoiros, ¿no? Para buscar esa colaboración, donde o que buscas é moitos especialistas técnicos. Estará moi presente o tecido empresarial galego, así pasarán polo Congreso o Celta de Vigo, Casa Grande de Xanceda, Rei Centolo, Vico ou Peperetes. Nós estamos moi orgullosas de que Pontevedra sexa a sede deste clúster, de poder traballar man a man con eles e con elas e de seguir traballando en actividades que foron crecendo exponencialmente. Ata o momento hai máis de 250 persoas rexistradas para asistir a esta cita.